As mellores razas de cabalos danse cita este mes en Noia. A festa cabalar de San Marcos principiará o 25 de abril e abrirá a veda a 3 días cargados de actividades para todos os públicos. Noia non cesa a actividade despois da Semana Santa. Os amantes do mundo equino teñen unha importante cita en terras noiesas do 25 ao 27 de abril, as festas de San Marcos. Esta popular romaría cabalar ocupará toda a fin de semana e nela terán cabida todos os públicos con diversidade de espectáculos. Unha festa das máis recoñecidas non só da comarca, senón de toda a comunidade. Donde viñan e se apuntaban a veces 8 cabalos e hoxe podemos decir que suele rondar os 100 apuntados sempre, aínda coincidindo pola semana. Non? Creo que aí hai unha labor de moitos anos que se fai, el, como persoa profesional, a que lle agradeceremos sempre, e o Concello creo que ten que estar aí. Vou resumir un pouco por riba o que sería o cartel, vale, que colgaríamos xa a partir de hoxe, donde se inician as festas o 25, o propio de San Marcos, 26 e 27, sábado e domingo. Ese venres teríamos o que é a feira do cabalo e, ademais, a maquinaria agrícola na parte de San Lázaro, como sempre, tamén, bueno, pues, é un detalle hacia unha zona que tamén merece pues, esta actividade. Este impulso foi posible nos últimos anos grazas á estreita colaboración coa Asociación Pura Raza Cabalo Galego, o que permite que o número de exemplares ronde agora os 100. Todos aqueles que van a participar nas diferentes probas teñen que facer unha inscripción previa co microchip do seu animal, co NPU, número permanente único, o actes do transportista, o DNI do transportista, presentador, código rega da gandeiría para ter en todo momento o control sanitario ben definido antes da celebración, durante a celebración e despois da celebración. E digo isto porque a veces aparece o de última hora que tamén se ten que asentar nese rexistro que despois se lle pasa á Consellería de Medio Rural para o control sanitario de todo tipo de concentración equina de Galicia. É un traballo previo laborioso, posto que estamos falando aproximadamente deses 100 cabalos que poden participar nas probas. Este ano non faltarán tampouco as exhibicións nin os concursos. Doma ou morfoloxía son algunhas das categorías que se avaliarán, habendo un montante total en premios superior aos 4.000 euros. Todo isto eleva un montante de 4.160 euros en premio que van a recibir directamente os gandeiros participantes. Para xulgar estas probas contaremos con un xuez nacional moi importante que chega dende Cantabria, don Emilio Carriedo, e un xuiz oficial de pura raza galega da Escola Oficial de Xuíces que está aínda por determinar. Ben, pois estas son as actividades que nós creemos que son fundamentais, amigo Pepe, para a dinamización económica de Noia, para a dinamización económica da comarca, posto que, aparte de ser un acto social, cultural, etnográfico, é tamén un dinamizador económico que lle dá contido a un día importante no calendario a nivel autonómico das feiras en Galicia. No apartado cultural, o Concello aproveitou a ocasión para reunir o mellor posible. Orquestras como Finisterre, New York ou Panorama City de nova creación ategarán Noia de visitantes. E tamén discomóviles como CDC ou Chocolate non perderán tampouco esta cita tan importante. Vamos a ter uns concertos, ademais, de boomers e da gramola un pouquiño antes da noite, na Plaza do Curro. Intentamos diversificar así por distintas plazas que haxa actividade por todos os sitios. Entón, isto estaría na Plaza do Curro para despois ter na Alameda a Orquestra Finisterre e a discoteca CDC, non? Sabemos que a xente xoven é unha cousa que nos demanda, que ya intentamos ofrecer, temas de discotecas móviles, e así o intentamos facer, non? O sábado, que é o día, digamos, tamén de forte, non? Pois de un pouco onde ti pensas cando vas a sair a un pobo, pois quizá te centras máis no sábado. Foi un acordo que chegamos cunha orquesta de nova creación, pero que vai a ser, bueno, pois eu creo que a segunda ou terceira orquesta máis importante de Galicia, que é Panorama City. As festas de San Marcos comezarán así o venres 25 de abril e alongaranse toda a fin de semana.